Bos días, moitas gracias, señor presidente. Señor Núñez, comezarei cunha pregunta moi clara. Cantos sacrificios máis temos que facer as galegas e galegos para pagarlle a vostede a carreira en Madrid? Desde que vostede accedeu á presidencia de Galicia, a súa única ambición foi a sucesión de Rajoy, un sacrificio personal seu, a súa carreira política, a súa carreira profesional, e sacrificou todo o benestar das galegas e galegos para conseguilo, para pagarlle a vostede a carreira en Madrid. As galegas e galegos botamos máis tempo enfermos, temos as peaxes máis caras do Estado, renunciamos a coller os trenes de mercancías e os trenes de pasaxeiros, renunciamos a un financiamento xusto e temos peor xustiza. A pregunta é clara: canto diñeiro máis nos vai costar os galegos e as galegas que vostede sexa importante en Madrid? Desde que vostede chegou ao goberno de Galicia, as galegas e galegos vivimos peor, temos peor calidade de vida, temos peor sanidade, temos peor xustiza, temos as peaxes máis caras e quedamos sin trens. É dicir, con vostede como presidente, as galegas e galegos vivimos peor. Conteste, cantas listas de espera nos vai costar a súa ambición? Cantos colapsos máis de urxencias? Cantas áreas sanitarias pechadas nos vai costar a súa xira madrileña? Solamente no día de hoxe, solo no día de hoxe, van ser suspendidos 500 xuizos por unha folga na xustiza, por un conflito que vostede é incapaz de xestionar. Canto sufrimento ás víctimas dos delitos, ás víctimas que acceden ao sistema xudicial, vai ocasionar a súa ambición madrileña e a súa capacidade para xestionar os conflitos do seu propio país? Merece a pena o sacrificio de todo un país pola carreira política dunha soa persoa? E o peor de todo non é iso, o peor de todo é que por máis que sacrifiquemos, vostede suspende unha e outra vez en Madrid, non é capaz de aprobar a carreira que quere facer vostede en Madrid, non é capaz. É verdade, a proba está aí unha semana máis, unha xira máis infructuosa para colocarse na pole position para suceder a Rajoy. Ten un duro competidor en De la Serna e non é capaz de salir deso. Home, desde logo, non somos capaces de entendelo, de empatizar con vostede. Acumular tanto capital, acumular un capital que é un aforro a costa dos sacrificios dos galegos e das galegas, acumular todo un capital que é incapaz de rentabilizar en Madrid, que non lle vale para nada, porque non lle serve para colocarse nesa carreira por esa sucesión. Sacrificar o benestar da xente, sacrificar o tren, sacrificar a sanidade, a xustiza, as peaxes para que ninguén lle faga caso. Os galegos e galegas xa non podemos facer nada máis por vostede, non vai facer carreira porque non o queren en Madrid. Vostede ten un problema en Madrid. Silencio. E o que queremos preguntarlle, e o que queremos dicirlle, sí, é que non nos lo faga pagar as galegas e os galegos co deterioro dos servicios públicos, aforrando en Galicia, recortando en Galicia para a súa propia carreira en Madrid. Moitas gracias. Gracias, señor Villares. Sí ou non? Ben, xustificaron a súa ausencia e por xustificar a súa ausencia non van a sufrir ningún tipo de detrimento no seu salario durante o día de hoxe por non vir. Os funcionarios de xustiza, o primeiro día que non poden ir a traballar por unha causa igual de xustificada que as que os nosos diputados non os teñen aquí, sofren unha pérdida do 50% do salario. Esa é a diferencia, unha das reivindicacións salariais, unha das reivindicacións que por incapacidade temporal os traballadores de xustiza queren. Sí, que foi algo que vostedes condenaron a todo o sector público dende o ano 2012 e iso que queren reverter, algo revertido, por certo, noutras comunidades autónomas e que vostede podería facer xa se tivese querido. Esa taua de incremento salarial para o 2018 sabe canto é? 0 euros, cero, nada. Nada, e este conflito xa leva en riba da mesa desde o ano 2017, co cal vostedes poderían non ter subvertido se quixesen. Ao final, que é o que pasa? Ao final pasa que a realidade non pode contra as súas manipulacións, a realidade pódese ver por parte de toda a persoa que sufre, a xente que sufre recortes na sanidade, veo, a xente que sofre listas de espera, os que van ás urxencias, veno, a xente que hoxe non vai poder ser atendida na xustiza, veo, o funcionariado que non ve atendidas as súas reivindicacións, veo, a xente que no outono vía tamén como se queimaban as súas casas, como se queimaba todo o seu redor, vía, a pesar de que vostedes pretendían que non o visen, a xente que non pode coller o tren, veo, a xente que paga as peaxes cada día, veo, toda esa xente non se traga as súas mentiras.
son manipulacións, que son mentiras. Vostede equivocouse de carreira en Madrid, ese é o problema. Escolleu a carreira da sumisión, que consistía en ser manso, en recibir instruccións. Fala vostede das instruccións e fala vostede das reunións internas dos partidos. É que vostede vai a Madrid a reunións do Partido Popular a recibir instruccións única e exclusivamente de calar a boca no financiamento autonómico, de calar a boca nas infraestructuras, de calar a boca para que a xente aquí non viva mellor. Esa é a súa función dentro do Partido Popular. Aforrar en Galicia, recortar en Galicia para facer carreira en Madrid. E iso que nós xa non estamos dispostas a aturar por un minuto máis, porque nos está ocasionando moita pérdida de benestar, de servicios esenciais para a cidadanía. Estes días son a sanidade ou son a xustiza, pero son día a día todo aquilo que nos fai vivir peor desde que vostede é presidente da Xunta de Galicia. Por iso non queremos que vostede siga así, por iso non queremos que vostede siga gobernando únicamente en beneficio de vostede mesmo. Non se trata de que eu o teña que aguantar a vostede, se trata de que as galegas e os galegos os teñen que aguantar a vostede e están fartos de que lles recorten, están fartos de ter que sufrir pérdidas de servicios públicos, están fartos de que a súa ambición os leve a vivir peor, señor presidente. Señor Villares.